Yo a veces no le doy más, solo de vosotros de ellos, porque de ahí tengo de yo, ya, tengo de vocero, tengo de vocero, pero es que si solo sale Eric, claro, claro, pero Marcos, Pedro, ay, el otro día le pegó un amigo de Eric 11 años, le llamó un payaso, y una mujer. Señoras y señores, en unos instantes dará comienzo la representación. Lembramos que está prohibida a grabación por calquera medio. Por favor, ocupen as súas localidades. Señoras e señores, en 2 minutos comezará a representación. Pregámoslles que apaguen os seus teléfonos móviles.
Señoras e señores, a representación vai comezar. Boa tarde a todos. Ou deberíamos dicir opa, por ser esta unha gala puramente ferrolana. Deportistas, adestradores, directivos, familiares, amigos, autoridades, sexan benvidos todos á 30ª gala do Deporte Ferrolán. Como temos moitos e moi merecidos premios, imos ir a todo Filispín, que xa é moita hora, que diríamos os departamentais. Non queremos facer agardar ao noso público, que xa estamos vendo aí sentadiño no patio de butacas e tamén ali no escenario. Estánse a mullar estes sufridores pais que teño aquí al lado que andan por aí co paraugas. Paraugas que hoxe, por sorte, para o sol. Xa tivemos auga dabondo na Semana Santa. Que sería dos nosos deportistas sen o público que os alenta e sen os pais, os avós e os amigos que dan un berro de apoio, de ánimo cando non saen as cousas e apertas de felicitación. Por moitas horas de coche, de pasar frío, de erguerse moi cedo. Todos eles son vitais para os nosos deportistas e merecerían tamén un gran aplauso na súa honra. Aquí lles facemos un oco no escenario. Non me vou estender máis, que eu son un nacho sen importancia nesta noite. Álvaro Lorenzo, se queredes poñerme nome. Os relevantes son os nosos deportistas que levan a marca Ferrol polo mundo. Un dos que o máis o fixo e nos obrigou de cando en vez a erguernos moi cedo para correr, para nadar ou para pedalear con el, é un mito do triatlón mundial como Javier Gómez Nolla. É momento para homenaxealo, polo que cedo a palabra para que o presente ao alcalde de Ferrol, José Manuel Rei Varela. Compañeiros de corporación, autoridades, amigos e amigas, a verdade é que Javier Gómez Nolla non precisa presentación nunha gala do deporte na súa cidade. Din que ninguén é profeta na súa terra, pero a persoa que temos aquí, sen dúbida, superou este aforismo. De feito, persoas como Javier son as que fan grande esta cidade, cos seus logros, compartindo os seus éxitos coa mesma, o que están facendo é facer máis grande a Ferrol no ámbito do deporte. Tras máis de 25 anos de éxitos deportivos, hoxe rendemos homenaxe a un deportista ferrolá excepcional. Detrás dos seus 5 títulos mundiais de triatlón, os seus 4 títulos europeos, 2 Ironman, ou a súa medalla de prata nos Xogos Olímpicos de Londres 2012, coa que se converteu, por certo, no primeiro medallista olímpico do Ferrol, había un rapaz que só soñaba de pequeno con practicar triatlón. Ese rapaz deu as súas primeiras brazadas no Clube de Natación Ferrol, onde xa comezou a amosar un talento impropio que marcou o seu camiño e que, unido á disciplina, a súa determinación tamén, que foi moi importante na súa carreira, pero tamén o seu traballo, despois de todo iso, foi como chegou o éxito. Javier nunca esqueceu as súas raíces, nunca esqueceu a súa cidade. Tiven a oportunidade de entregarlle en nome da cidade no 2012 o título de fillo predilecto de Ferrol, que é o máximo recoñecemento que pode otorgar a túa cidade. No 2016, o Concello concedeulle tamén a medalla ao mérito deportivo. Acadou nada máis e nada menos, pero fora de Ferrol, o Premio Princesa de Asturias do deporte. Por iso podemos dicir que un ferrolán, que Javier Gómez Nolla, cambiou o triatlón.
El foi o mellor escaparate deste deporte e tamén da nosa cidade ali onde competiu. A súa traxectoria deportiva, chea de éxitos, convertiuno no máis importante dinamizador da práctica do deporte en xeral e do triatlón en particular. Ferrol é canteira do triatlón, así temos un clube agora específico de triatlón. E nos seus primeiros pasos o nome de Javier está grabado en letras de ouro como o nome de Ferrol. Por iso, amigos e amigas, Javier é todo un referente da nosa historia, pero tamén un referente do noso presente e do noso futuro. Porque persoas como el, xa digo, demostran que dende Ferrol se pode chegar ao máis alto. Por iso, Javier, moitísimas gracias por ese exemplo, esa determinación. Todos lembramos tamén a túa forza para, ás veces, loitar contra cousas inxustas que tamén suceden no ámbito do deporte. Sen dúbida, esos son os momentos en que fai falta axuda, en que fai falta que nos unamos, que nos comprometamos para seguir adiante. O teu nome, querido Javier, queda para sempre grabado na historia desta cidade. Achégase a este escenario Javier Gómez Nolla. Un forte aplauso. Boas tardes, noites a todos. Bueno, que vou a dicir, un orgullo recibir un premio, unha homenaxe destas características na miña cidade. Gracias, alcalde, gracias a toda a corporación municipal, gracias a todas as corporacións municipais que durante a miña trayectoria deportiva de 20 empecé fai 25, 26 anos, sempre me apoiaron, sempre estiveron aí para o que necesitase e contribuíron a que a miña carreira deportiva se puidese desenrolar. Ferrol é a cidade na que crecín dende moi pequeno, na que aprendín a ser deportista, na que teño grandes vivencias, coñecín a persoas importantísimas, gracias ás cales hoxe estou aquí e puiden facer unha carreira deportiva como a que fixen. O meu primeiro adestrador, unha persoa super importante para min, José Rioseco, o Clube Natación Ferrol, onde desenrolei a miña carreira deportiva nos comenzos como nadador e posteriormente como trialón, o Clube Trialón Ferrol, que está aquí moi ben representado tamén, que sempre apoiáronme e seguen apoiándome para calquera cousa que necesite. Ferrol, en fin e a cabo, é a miña cidade e sempre que veño aquí é unha sensación dificilmente descriptible porque hai moita emoción e por todo o que vivín. Así que nada, estou super agradecido. Quero mandar unha pequena mensaxe a todos os rapaces e rapazas que estades aquí hoxe nesta gala do deporte, na que eu tantas veces asistín, fun premiado, tive a honra de recibir a Carabela de Plata tamén en máis dunha ocasión, e deciros que sigades loitando polos vosos soños. Eu, cando empezaba, o triatlón era un deporte moi pequeno, apenas coñecido. Eu non creía que alguén de Ferrol iba a triunfar nun deporte no que australianos, americanos, ingleses eran os referentes e non había ninguén por esta zona que fixera triatlón a alto nivel, pero con esforzo, constancia e disciplina conseguimos os meus obxectivos, conseguín vivir un soño de moitos anos. Por tanto, os animo a todos a que con traballo, por suposto, esforzo e sacrificio, loitedes polos vosos soños, non deixedes que ninguén vos limite no que podedes ou non podedes facer, decidide o vos. E se os gusta o deporte, eu animo a que poñades toda a carne no asador, porque logo chegar ou non, nunca se sabe se alguén vai poder ser profesional do deporte, pero as vivencias, o camiño percorrido, a aprendizaxe de calquer rapaz ou rapaza que pasa por un deporte son aprendizaxes que valen para toda a vida. Así que nada máis pola miña parte, moitas gracias de novo e que pasedes unha boa noite.
Grazas, Javier, por todo o que desfrutamos coa túa carreira e grazas, alcalde. Logo voltaremos a reclamar a súa presenza. Antes de comezar cos premios por modalidade deportiva, teño que ceder a palabra ao que fora no seu día gran xogador de baloncesto Noar Ferrol, membro do corpo técnico do Baxi Ferrol e agora fiel seguidor de todos os nosos deportistas alá onde fagan historia. O concelleiro de Deportes, Ricardo Aldrei Rei. Boas tardes a todas e a todos, alcalde e compañeros de corporación, autoridades deportistas, directivos, familiares e amigos do mundo do deporte. É un verdadeiro placer e unha honra estar aquí con todos vós nesta 30ª edición da Gala do Deporte Ferrolán. Hoxe recoñecemos os logros individuais e tamén o traballo en equipo en cada unha das disciplinas deportivas que se practican na cidade de Ferrol. Así tamén homenaxeamos aqueles que merecen unha mención especial no día de hoxe e un recoñecemento a unha vida dedicada ao deporte. Tanto deportistas de alto nivel como persoas vinculadas ao mundo do deporte durante moitos anos son o exemplo de como desde diferentes estamentos deportivos un pode facer unha labor fundamental no deporte e ser recoñecido, aínda que moitos de vós traballedes na sombra e non aparezcades nos medios de comunicación. Non vou nomear agora a todos os premiados porque non remataríamos hoxe este evento, mas si quixera que quedase constancia de que dende calquera das facetas que desenvolvedes dentro dos clubes trataremos de recoñecer a aquelas persoas e entidades que o merecen pola súa estimable dedicación. No deporte non só se trata de gañar partidos ou competicións, trátase de superarse a un mesmo, de aprender a levantarse despois dunha caída e de construir amizades que en moitos casos perdurarán toda a vida. Cada sacrificio, cada momento de ledicia e de tristeza moldéanos e nos fan máis fortes. Recordar que cada paso que dades no voso camiño deportivo é un paso cara ao crecemento persoal e ao desenvolvemento de habilidades que van máis aló do terreo de xogo. Quero felicitar a todas as persoas nominadas e galardoadas nesta noite, pois o seu esforzo e dedicación son unha inspiración para todos nós. Cada medalla, cada trofeo e cada recoñecemento son o reflexo de horas de adestramentos, sacrificios e unha pasión inquebrantable polo deporte. Pero máis aló dos resultados, o que realmente debemos destacar son aqueles valores que o deporte nos ensiñan e transmiten ao longo dos anos. A disciplina, o traballo en equipo, o respeto, a humildade son fundamentais para o logro dos nosos obxectivos, non só a nivel deportivo, senón tamén naqueles que queiramos conseguir no eido persoal. Tamén quero ter un momento para recoñecer os directivos, os adestradores, que co seu liderado e compromiso guían os nosos deportistas no seu traballo diario. A súa labor é fundamental, pois o seu apoio constante é o que permite que se superen día a día. E, por suposto, non podo esquecer as familias. Sen vos, a actividade deportiva non sería posible. O voso amor, apoio e sacrificio cos máis novos é incalculable. Sodes o verdadeiro motor da actividade deportiva. Grazas por estar sempre aí, animando e motivando os vosos fillos en cada paso que dan. Esta gala non só celebra os logros, senón que tamén recorda que o verdadeiro espírito do deporte radica na unión e no apoio mutuo. Sigamos traballando xuntos, apoiándonos en cada desafío e celebrando cada victoria, por grande ou pequena que sexa. Sigamos colaborando conxuntamente, fomentando o respeto e recordando que ao final do día
o máis importante é desfrutar do camiño e aprender de cada experiencia. Grazas a todos por ser parte desta comunidade deportiva. Sigamos adiante sempre con ilusión, paixón e determinación. Moitas grazas a todos. Grazas, concelleiro. Agarde por aquí os primeiros premiados, porque agora sí comezamos esta nova edición da Gala do Deporte Ferrolán coa entrega das 30 primeiras mencións deportivas. Comezamos polo galardón a mellor deportista da modalidade de actividades subacuáticas para Adrián del Río García. Adrián foi subcampeón galego e noveno clasificado no Nacional de Pesca Submarina nesta pasada tempada. Leva 17 anos en activo, chegando a ser chamado como a suplente da selección española para o Mundial e formando parte do Clube do Mar Ferrol. Mellores deportistas da modalidade de atletismo para Xana Lago Andrade e Pedro Osorio López. Xana Lago acaba de ser bronce no Campeonato de España Sub-23 en lanzamento de peso coa mínima para o nacional absoluto, pero na 23-24 foi ouro nese Sub-23 en pista cuberta, prata ao aire libre e bronce no universitario. Pedro, un destacado mediofondista da ximnástica de Pontevedra, competindo nas melloras probas nacionais dos 800 metros lisos, conseguindo ser finalista absoluto nacional. Mellores deportistas da modalidade de automobilismo a Jessica Lorenzo Santalla e Alejandro Medín García. Jessica, con apenas 18 anos, ven de ser terceira de España en categoría junior e absoluta no campeonato de rallycross e campeoa do trofeo femenino no campeonato de España de autocross. Alejandro Medín, da escudería Ferrol, foi campeón galego absoluto de autocross e rematou entre os 5 mellores do campeonato de España correndo apenas 4 carreiras das 7 disputadas. Grazas, concelleiro. Chamamos agora ao escenario ao membro do xurado, Adán Puentes Branco. Adán vai entregar o premio mellor deportista da modalidade de baile deportivo a Lara Rivas López. Lara, do club Un Paso Adelante, o que chegou a finais de 2022, semellou imbatible en danza coreográfica na tempada 23-24. Foi campeoa do mundo en marzo do ano pasado e de Europa en Belgrado en novembro. Mellores deportistas da modalidade de baloncesto para Elena Baldonedo Riva e Pablo Mera Seco. Elena pon o sangue ferrolán na tempada histórica sobre a pista do Baxi Ferrol. Con só 16 anos tivo minutos na grandísima fazaña do equipo de Lino López, sendo subcampeón da Eurocup. Pablo Mera é a gran promesa do baloncesto masculino ferrolán, chegando dende o Basket School a asinar un contrato co Real Madrid. E mellor deportista da modalidade de bodyboard para Lucas Domínguez Hermida. Lucas, do Val do Surf, gañou antes dos 16 anos 2 campeonatos galegos de bodyboard e tamén venceu na Liga Galega, sendo segundo no Campeonato Ferrolán. No Nacional por Autonomías rematou cuarto. Grazas, Adán. Chamamos agora ao escenario a María del Carmen Pieltain Fernández, voceira do Grupo Municipal Popular.
Para entregar o premio a mellor deportista da modalidade de breaking a David Amor Vizoso. David é o primeiro do ranking nacional en categoría sub-21 e ven de ser terceiro no Campeonato de España de 2024, logo de gañalo no 23, falando en categoría junior. Mellor deportista da modalidade de deporte adaptado para Eric Soto Torrente. Son a tempada 23-24 e falando de baloncesto en cadeira de rodas, Eric Soto do Aprende a Voar foi terceiro no primeiro trofeo galego de deporte adaptado. Tamén foi vencedor en fútbol en cadeira de rodas e terceiro en rugby. E mellores deportistas da modalidade de esgrima para Natalia Loureiro Pérez e Jorge Permuy Pérez. Natalia foi na última tempada 32ª no Campeonato de España para menores de 17 anos, acadando o posto 35º no Torneo España da mesma categoría. Jorge conquistou o bronce no Campeonato de España Cadete de Florete, sendo 11º en categoría junior e participando nos Xogos do Mediterráneo coa selección española. Grazas, voceira. Chamamos agora ao escenario a Rafael Fernández Beceiro, voceiro adxunto do Grupo Municipal Socialista. Para entregar os premios a mellores deportistas da modalidade de fútbol a Marta Rodríguez Cascón e Adrián Guerrero Mouriz. Marta é dianteira no Vitoria Coruñés da terceira federación e a súa segunda campaña nun equipo que chegou tras pasar por Esteiro, Galicia de Caranza, Narón e Meirás. Forma parte tamén como adestradora das categorías inferiores do Val. Adrián Guerrero ten contrato co Deportivo ata 2028 logo de destacar na categoría xuvenil. Ascendeu ata o filial un Fabril que xoga na segunda federación, sendo convocado para o primeiro equipo. Grazas, voceiro. Chamamos xa ao escenario tamén a Iván Rivas Rico, voceiro do Grupo Municipal do BNG. Para entregar os galardóns a mellores deportistas da modalidade de fútbol sala a Laura del Rosario Loira e David Bouzón 12. Laura, coñecida deportivamente como Pipi, vende a axudar ao Valdetires a chegar ao playoff de ascenso a Primeira División. Xa xogou na máxima categoría con Pollo e Alcorcón. Recolle o seu galardón a presidenta do Valdetires. David Bouzón é un dos ferroláns que forman parte do primeiro plantel do Parrulo, o noso representante na segunda división masculina, que está en plena loita polo playoff. Grazas, voceiro. Chamamos ao escenario a Jorge Suárez Fernández, o voceiro do Grupo Municipal de Ferrol en Común. Para entregar o galardón a mellor deportista da modalidade de golf a Adrián Soto Veiga. Aos seus 27 anos, Adrián venceu en Scratch en ata 5 torneos, engadindo 3 segundos postos e un terceiro. Ademais, foi campeón da Liga de Parellas de Campomar en 2024. Quede connosco, voceiro, para entregar o premio a mellor deportista da modalidade de grappling a Francisco Bruno Martínez Vila. Son este 2024, o deportista do Sportfight vende proclamarse campeón galego senior en grappling e tamén campeón de España, chegando a ser séptimo
a nivel mundial. Por se fora pouco, en sambo foi ouro galego senior e ten tamén triunfos en loita, judo e jiu-jitsu brasileiro. Grazas, voceiro. Chamamos neste momento ao escenario a Federico Pérez Lago Álvarez, presidente da Federación Galega de Hípica. Para entregar precisamente o premio a mellor deportista da modalidade de hípica a Irene Suances Quintela. Irene foi no 2024 medalla de ouro por equipos con Galicia no Campeonato de España en categoría Levín e cuarta clasificada no Campeonato Galego a nivel individual. Nos últimos meses venceu en Casas Novas e no noso equiocio sumou un segundo e un cuarto posto. Quede con nós, presidente, para entregar un galardón máis a mellor deportista da modalidade de hóquei patines a Marta Ouviña Castro. Marta, do hóquei ferrolco, que gañou a Liga Bronce Infantil Galega, ten 16 anos e un gran futuro por diante no hóquei a patines. Gañou o Campeonato Galego co compañía de María Coruñés, estivo tamén con Galicia no Campeonato Estatal por Autonomías. Grazas, presidente. Reclamamos a presenza no escenario de Raúl Salgado Rodríguez, membro do xurado. Para entregar os galardóns a mellores deportistas da modalidade de jiu-jitsu a Beatriz Arias Gutiérrez e Manuel Permuy Martínez. Beatriz foi nesta pasada tempada campeoa de España de grappling para veteráns de menos de 58 kilos e representa dende hai 5 anos o clube Sport Fight, co que foi campeoa de Europa. Manuel Permuy, pola súa banda, colleita éxitos tamén no Sport Fight dende 2013, destacando no último ano 2 campeonatos de Europa. Recolle os seus galardóns Francisco Bruno Martínez Vila. Mellor deportista da modalidade de judo para Miguel Trillo Baleiro. Miguel Trillo foi primeiro clasificado no 2024 no sector do Campeonato de España Júnior en 2 Copas de España, sendo ademais segundo no sector do Nacional Absoluto e na Supercopa Júnior. Ademais, o judoka do Bitácora foi terceiro noutra Supercopa de España e no Campeonato Galego Absoluto e Júnior. E mellor deportista da modalidade de kayak polo para Pepe Couto Pintos. Pepe Couto ven de subir ao podio con Galicia no Campeonato de España por Autonomía, sendo terceiros, e co Copacabana foi octavo na Primeira Nacional e 10º no Campeonato de España. Leva no clube desde 2010 e no Copacabana foi campeón de España sub-21 a que dou ascenso a Primeira Nacional. Grazas, Raúl. Chamamos ao escenario a Susana Sanjurjo Fraga, concelleira de Facenda. Para entregar o galardón a mellores deportistas da modalidade de karate a Lucía Guerrero Mouriz e Adrián Barcia Mosquera. Lucía levou nesta tempada o ouro galego en Kumite Senior e Sub-21, este último gañado en Ferrol, e o bronce no Nacional de Kumite Sub-21. Adrián, pola súa banda, foi ouro este curso no Campeonato Galego da categoría de Kumite Senior masculino e prata na mesma categoría no Campeonato de España Universitario.
Grazas, concelleira. É momento para que suba ao escenario a membro do xurado Elba de la Barrera Agulló. Para entregar os galardóns a mellores deportistas da modalidade de kickboxing a María Margarita Ortega Cadavid e Rubén Iglesias Fernández. María colleitou todos os metais no Campeonato de España cun oro en point fight, unha prata en formas musicais e un bronce en kick light. Na Liga Nacional acadou 2 segundos postos. Rubén acadou o Campeonato de España de kick light e foi subcampeón nacional en light contact de menos de 63 kilos, pertencendo ao Narón o Freixo, estivo a finais de 2023 no Mundial. Grazas, Elba, logo voltamos a reclamar a túa presenza. Bueno, entregadas xa as primeiras 30 distincións, é momento para a primeira actuación da noite, todas elas a cargo da Bella Escola, que é unha entidade creada no 2009, con sede en Noia, formada por músicos, artistas e deportistas vencellados á cultura urbana. Imos comenzar con Tiger, un beatboxer galego procedente de Mos, recoñecido pola súa difusión do beatbox en Galicia e pola creación da comunidade galega de beatbox. Tamén está presente a nivel competitivo no Campeonato de España, sendo o primeiro galego en acadar un podio a nivel individual. Muchas gracias. Bueno, continuamos coa entrega de premios aos mellores deportistas de cada modalidade e voltamos a chamar para entregalo ao membro do xurado Elba de la Barrera Agulló. Para entregar os galardóns a mellores deportistas da modalidade de natación a Lucía Villarnovo Pazos e Nicolás Astigarrabía Rodríguez. Lucía, do natación Ferrol, foi nesta tempada ouro júnior nos 1500 libres no galego de verán e de inverno e tamén nos 200 libres de verán. Nicolás triunfou no Campeonato de España Infantil de verán co ouro nos 100 metros braza con récord galego en piscina de 50 metros. Grazas, Elba, agora sí podes sentar. Chamamos ao escenario a Blanca García Olivares, concelleira de Urbanismo.
Para entregar o galardón a mellor deportista da modalidade de natación artística a Némesis Lasei Blanco. Némesis acadou a cuarta posición na rutina combinada levín do Campeonato Galego de Inverno e rematou 24ª na Liga Galega de Figuras, participando tamén no Nacional Alevín. Leva 2 tempadas competindo en natación artística no Club Sincro Ferrol. Quede con nos, concelleira, para entregar os premios aos mellores deportistas da modalidade de pádel a Claudia Deza Torrecilla e Ángel Deza Torrecilla. Claudia lidera o ranking galego en categoría cadete, sendo terceira no júnior e séptima absoluto a nivel galego. Ángel Deza pasou do Clube de Pádel San Mateo a M3 Pádel Academy madrileña, estando no cadro final do Campeonato de España e sendo convocado pola Selección Galega de Menores. Recolle ambos galardóns Claudia. Podes levar os dous, Claudia. Grazas, concelleira. Chamamos ao escenario a Juan Galego Veiga, membro do xurado. Para entregar os galardóns a mellores deportistas da modalidade de patinaxe a Alba González García e Lois Rivas Rodríguez. Alba é segunda clasificada cadete no Trofeo de Deputación no Campeonato Provincial e no Galego e 11ª no Campeonato de España. Lois vén de ser primeiro clasificado cadete no Trofeo de Deputación e no Campeonato Galego e segundo no Provincial, sendo 13º a nivel nacional. E agora entregamos o galardón a mellor deportista da modalidade de piragüismo a Nerea Lema Fernández. Nerea destacou co piragüismo Narón na Liga Galega de Kayak de Mar, acadando podios tamén en Narón, en Cabanas e en Miño. No descenso de ríos foi séptima na travesía de Foz e cuarta no descenso internacional do Sil. Tamén destaca en augas tranquilas, sendo 14ª no Galego de Sprint. Grazas, Juan. Chamamos ao escenario ao concelleiro de Medio Ambiente, José Tomé López. Para entregar os galardóns a mellores deportistas da modalidade de powerlifting a Muriel Muiños Rivera e José Aurelio Morado Martínez. Muriel foi campeona de España na Copa de España en categoría de menos de 69 kilos no Nacional de Powerlifting en Press Banca Clásico. José Aurelio pode presumir de unha histórica traxectoria e vén de ser o 8º clasificado no Campeonato de Europa Masters para maiores de 60 anos. Recolle o galardón de Muriel o seu pai. Quede con nos, concelleiro, para entregar o galardón a mellores deportistas da modalidade de remo en banco móvil a tripulación femenina do Remo San Felipe e a Marcos Peña Blanco. A tripulación do Remo San Felipe, formada por 4 ferrolanas, foi subcampeona de España en cadete femenino. Elas son María Coello, Vega Fernández, Julieta Filgueira e Isabela Bastida. Marcos, tamén do Remo San Felipe, foi nesta pasada tempada campeón de España de remo ergómetro en peso lixeiro en 500 metros e subcampeón nos 2000 metros, chegando a ser 15º do mundo en peso lixeiro. Conqueriu tamén 2 títulos galegos e 3 cuartos postos nacionais.
Grazas, concelleiro, moi ben acompañado Marcos neste podio. Chamamos agora a María del Carmen García Fraga, concelleira de Turismo. Para entregar os galardóns a mellores deportistas na modalidade de remo en banco fixo a Laura Alonso Cortavitarte e Eloi Arvidas Meizoso Arias. Laura asinou a cuarta posición na Euskotren Liga coa Donostiarra e ademais ten tamén a faceta de adestradora levando o equipo absoluto feminino do Club de Remo A Cabana onde se formou. Eloi foi protagonista dun ano histórico para o Club de Remo Ares que rematou co ascenso a Euskolabel Liga logo de ganar a Liga Galega A de Traiñeiras. Grazas, concelleira. Chamamos agora ao escenario a Elvira Miramontes Mas, concelleira de Igualdade. Para entregar os galardóns a mellores deportistas na modalidade de rugby, a Chloe do Pico Rodríguez e Luís García Soutullo. Chloe é xogadora no equipo sub-16 mixto do rugby Ferrol, sendo quintos na Liga Galega e xogando tamén na selección galega feminina da súa idade. Luís forma parte do rugby Ferrol na Liga Galega Senior, onde foron cuartos xogando os play-off de ascenso. Xoga na segunda liña e tamén pasou por clubes como a Zalaeta ou Fendetestas. Grazas, concelleira. Reclamamos agora a presencia no escenario de Jorge Rivas García, membro do xurado. Para entregar os galardóns a mellores deportistas na modalidade de surf, a Pepa González Valerio González Acevedo e Diego Vieites Allegue. Pepa compite aos seus 15 anos no nativo surf, estivo no circuito galego xuvenil sub-16 e 18 xunto a súa irmá Elisa. Diego Vieites, tamén do nativos, participou no circuito galego xuvenil sub-16 e sub-18, rematando sexto pese a só realizar 3 probas. Recolle o galardón o seu irmán. Mellores deportistas na modalidade de tenis para Lucía Cortiza Seco e Pedro Antón Ruibal. Lucía é campeona de dobles mixtos para maiores de 40 anos e dos dobles femininos para maiores de 35 no galego de 2023, repetindo no 2024. Pedro estivo co Real Club Tenis da Coruña no Campeonato de España de Tenis Cadete e quedou a un paso ademais dos cuartos de final no Tennis Europe. Recolle ambas distincións Lucía. Grazas, Jorge, podes sentar. Chamamos ao escenario a Arán López Martínez, concelleiro da marca Ferrol. Para entregar os galardóns a mellores deportistas na modalidade de tenis de mesa a Nadia Bella Martín Nieto e José Piñeiro Seijido. Nadia, de 12 anos, leva 3 practicando tenis de mesa e sobresaiu no 2024 en categoría Benxamín, sendo subcampeoa de España en dobles femininos e semifinalista no preestatal alevín. José é moito máis que un xogador da tenis de mesa na categoría de veteráns, practicando numerosos deportes e sendo habitual nas competicións populares. No tenis de mesa ven de ser subcampeón de España de seleccións autonómicas e cuartefinalista individual no nacional.
Quede con nos Arán para entregar o galardón a mellor deportista da modalidade de tiro con arco a Lúa Teijeiro Aneiros. Lúa na tempada indoor venceu no trofeo da Federación Galega e no Entroido de Ferrol, sendo segunda no Campeonato Galego e novena no Nacional. Ao aire libre foi segunda no Campeonato Galego e no trofeo da Federación. Grazas, concelleiro. Chamamos agora a concelleira de Política Social, Rosa Martínez Beceiro. Para entregar o galardón a mellor deportista da modalidade de tiro olímpico a Darío Pirostia Penado. Darío do Club El Castro tivo un ano de éxitos a nivel senior nacional co ouro en pistola de fogo central e en pistola de 9 milímetros. Ademais, foi campeón autonómico e provincial, sumando tamén o triunfo en pistola de aire e velocidade. Quede con nos, concelleira, para entregar o galardón a mellores deportistas na modalidade de triatlón a Rebeca Teijeiro Álvarez e Iván Puentes Barcia. Rebeca conseguiu nesta pasada tempada co Náutico de Narón o subcampeonato na Liga Nacional de Talento e foi bronce na Copa da Raíña por equipos. Iván do triatlón Ferrol foi no 2024 séptimo en élite no Campeonato de España en duatlón e subcampeón galego nesta modalidade. Axudou ao triatlón Ferrol ao ascenso a Primeira División. Grazas, concelleira. É o turno para María de Omar López González, concelleira do BNG. Que vai entregar os galardóns a mellores deportistas na modalidade de vela para Marta Torres Gestal e a tripulación do velero Mirfac. Marta participou no Campeonato de Europa do 2024 na categoría sub-18 e na clase olímpica foi 13ª sub-19 e 11ª sub-21, ocupando ese mesmo posto no ranking nacional de menos de 19 anos, sendo primeira no ranking galego. O Mirfac vende ser primeiro en cruceiros no Trofeo Rei Juan Carlos I, no Infanta Elena, no Trofeo Presidente da Xunta ou no Mar do Finisterre, levando desde 2005 colleitando victorias para a Comisión Naval de Regatas de Ferrol. Grazas, concelleira. Chamamos agora ao escenario a Iago Couce Castro, membro do xurado. Para entregar os galardóns a mellores deportistas na modalidade de waterpolo a Carmen Hermida Pereira e Mario Paz Núñez. Carmen gañou no 2024 a Liga e a Copa Galega Infantil, sendo octava con Galicia no Campeonato de España de Seleccións e 14ª no Nacional Infantil Mixto de Clubes co Marina Ferrol. Mario forma parte do Clube Natación Barcelona en categoría cadete, co que quedou ascenso a Primeira División Absoluta da Liga Catalana, gañando a Copa Catalana e o Campeonato de España de Clubes. Recolle a distinción de Mario Nuria Muñoz. Queda con nos Iago para entregar o premio a mellor deportista na modalidade de xadrez a Diego Guerra Bastida.
o xogador do Círculo Ferrolán de Xadrez e o actual campeón galego absoluto. E tamén de veteráns, a nivel galego era o seu segundo campeonato, destacou dende moi novo con 4 títulos autonómicos sub-18, sendo a nivel nacional 2 veces terceiro sub-18 e con 4 décadas de seguido de triunfos sobre o taboleiro. Grazas, Iago. Reclamamos a presenza no escenario de Roberto Montero Castrillón, concelleiro do BNG. Para entregar o galardón a mellor deportista na modalidade de ximnasia artística a Sabela Covelo Regueira. Sabela competiu nesta tempada en base 8 co clube Ximnasia Ferrolterra, sendo campeoa galega na xeral dos 4 aparellos, vencendo en salto, barra e paralelas asimétricas. Foi tamén bronce en salto no Campeonato de España de base e leva 7 anos xa no seu clube. Quede con nós, concelleiro, para entregar o premio a mellor deportista na modalidade de ximnasia rítmica a Martina López Canosa. Martina é unha das grandes perlas da canteira local do esquío e compite co Berní Carló na élite da rítmica nacional, a primeira categoría e nos campeonatos de España. É tamén habitual da selección galega e neste mes de abril prepara a Copa da Raíña Sofía como ximnasta absoluta. Grazas, concelleiro. Imos tomar folgos uns minutiños coa segunda actuación da noite para a Bella Escola, neste caso da man de Marcos Freestyler, un artista multidisciplinar lucense con ampla experiencia no freestyle fútbol, destacando pola súa versatilidade ao incluir no seu repertorio outras habilidades circenses.
Grazas, Marcos. Non lle quedou modalidade deportiva que facer aquí no escenario. Turno agora para as mencións especiais do xurado. Son unha dúcia, poderían ser moitas máis, pero imos con deportistas e entidades que trascenden xa o mero deporte para pasar a formar parte da historia de Ferrol, non só polos seus éxitos, que tamén, senón polo ben que representan o espírito da nosa cidade. Voume permitir parafrasear ao profesor Torrente Ballester, que dicía: o que contan non son os actos, senón os motivos, non as palabras, senón os sentimentos. De motivos e sentimentos están cheas estas mencións. Para entregar a primeira, chamamos ao escenario de novo ao alcalde de Ferrol, José Manuel Rei Varela. Para entregar unha mención moi especial do xurado en recoñecemento aos seus méritos deportivos ao Club Baxi Ferrol. Que imos dicir do gran protagonista, sen desmerecer a ninguén, dos últimos meses no deporte ferrolán, levando a cidade por toda Europa nunha Eurocup na que foron subcampeoas enchendo a Malata. Neste curso xogarán ademais o playoff polo título, logro que xa acabaron a pasada tempada, chegando a soñar con eliminar a Perfumerías Avenida. Grazas, alcalde. Momento seguro moi especial para él, porque chamamos ao escenario ao homenaxeado nesta noite, Javier Gómez Noya. Para que entregue a mención especial do xurado en recoñecemento aos méritos deportivos ao Club Triatlón Ferrol. Na tempada 2024, o equipo elite masculino do Clube Triatlón Ferrol acadou o ascenso a primeira división da Liga Nacional de Triatlón. Naceu no 2006, o clube competiu sempre a máis alto nivel nacional masculino e feminino. É o único clube ferrolán cunha atleta olímpica actualmente e ten para traballar no futuro a Escola Javier Gómez Noya. Aí temos a Javier dando paso ao futuro. Moitas gracias. Chamamos agora ao escenario a Francisco Barea Paz, presidente da Autoridade Portuaria de Ferrol. No seu caso, para entregar a mención especial do xurado en recoñecemento aos méritos deportivos a Jesús Prieto Freire. Jesús tivo un 2024 de éxitos no powerlifting, comezando en febreiro proclamándose en Málaga subcampeón de Europa en máis de 120 kilos e en outubro en Sudáfrica foi subcampeón mundial na mesma categoría pertencendo ao Power Phoenix. Grazas, presidente. Reclamamos a presenza no escenario de María del Carmen Pieltain Fernández, voceira do Grupo Municipal Popular. Para entregar a mención especial do xurado en recoñecemento aos méritos deportivos de Iria Jarama Díaz. Iria do Remo San Felipe quedou a só un posto de clasificarse para os Xogos Olímpicos de París, sendo ademais novena na Copa do Mundo. A nivel nacional foi segunda no Nacional de Larga Distancia, primeira e terceira no Campeonato por Autonomías. Recolle o seu galardón o seu irmán. Grazas, voceira. Chamamos ao escenario a Martina Aneiros Barros, delegada territorial da Xunta de Galicia en Ferrol.
Para entregar a mención especial do xurado pola proxección internacional da cidade de Ferrol e do deporte ferrolán a Álvaro Fernández Carreras. Álvaro é unha das grandes promesas do fútbol europeo con 22 anos e un dos mellores laterais esquerdos do continente actualmente no Benfica, co que deslumbrou na Champions e co que xa gañou a Supertaza e a Copa da Liga sendo habitual da selección sub-21 e formándose no Galicia de Caranza e no Racing. Recolle a súa irmá. Grazas, delegada. Chamamos agora ao escenario a Ricardo Aldrei Rei, concelleiro de Deportes. Tamén para entregar a mención especial do xurado en recoñecemento pola proxección internacional da cidade de Ferrol e do deporte ferrolán a Alberto Abalde Díaz. Alberto é un dos mellores nacionais do baloncesto español actual, con 29 anos, leva un lustro xogando para o Real Madrid, tras pasar por Juventud de Valencia, sendo habitual na selección española e acudindo aos Xogos Olímpicos. Recolle o galardón a súa tía. Grazas, concelleiro. Chamamos agora ao escenario o almirante xefe do Arsenal de Ferrol, Gonzalo Villar Rodríguez. Para entregar unha mención especial do xurado en recoñecemento aos 75 anos cumpridos traballando en prol das actividades náuticas á Comisión Naval de Regatas. A Comisión Naval de Regatas naceu no ano 1950 para fomentar os deportes náuticos entre o persoal da Armada, sendo pioneira neste aspecto en toda España e sendo antecedente da Federación Galega de Vela, sen contar os seus moitos éxitos e figuras da vela, competindo con eles durante 75 anos. Grazas, almirante. Chamamos agora ao escenario a Rafael Fernández Beceiro, portavoz adxunto do Grupo Municipal Socialista. Para entregar a mención especial do xurado en recoñecemento aos 50 anos cumpridos traballando na promoción de actividades deportivas no medio natural ao Club Montaña Ferrol Alpinista Abrente. O Montaña Ferrol naceu no ano 74 para unir a todos os apaixoados da natureza, do montañismo, da escalada ou da espeleoloxía. Xa estiveron en cumes dos Alpes, dos Pirineos, dos Picos de Europa ou dos Ancares. Grazas, voceiro. Chamamos neste caso ao voceiro do Grupo Municipal do BNG, Iván Rivas Rico. Para entregar a mención especial do xurado en recoñecemento ao seu compromiso coa promoción do deporte ao Club Aurum Ferrol. Agora que o baloncesto feminino ferrolán fai historia europea, é o momento de recordar as pioneiras da nosa cidade. Foron elas as que logo de xogar coa selección galega de veteráns fixeron nacer este fermoso proxecto. Co apoio do Colexio Mercedarias están na Liga Galega e organizan ademais o trofeo Cidade de Ferrol, mesturando a mulleres de varias xeracións unidas polo baloncesto. Grazas, voceiro. Chamamos agora de novo ao escenario ao concelleiro de Deportes, Ricardo Aldrei Rei, que vai entregar a mención especial do xurado pola súa contribución ao deporte ferrolán a Tomás Yao Gómez.
Tomase directivo do Parrulo Ferrol e cumple no 2025 medio século fomentando o deporte ferrolán, facendo crecer o fútbol sala de base e profesional na cidade, contribuindo a que visitara Ferrol a selección española e sendo xogador, adestrador, coordinador da base, delegado, director deportivo ou fundador da Asociación Deporte para Todos. Grazas, concelleiro. Turno no escenario para o voceiro do Grupo Municipal de Ferrol en Común, Jorge Suárez Fernández. Para entregar a mención especial do xurado en recoñecemento a súa traxectoria deportiva a Alejandro López Sánchez. Que imos dicir do capitán do Racing de Ferrol que nun fermoso xesto colgou as botas antes da fin da tempada para axudar o seu clube. Desfrutou do último ascenso á segunda división co Racing, co que debutou con 16 anos e chegou a primeira co Celta. Grazas, voceiro. E a última das mencións especiais entregará a concelleira de Turismo, María del Carmen García Fraga. En este caso, a mención especial do xurado ao mellor club de base para o Círculo Mercantil Industrial Club de Campo de Ferrol. Neste 2024, o Club de Campo sobrepasou o medio millar de deportistas en competición entre fútbol, tenis e pádel, sumando 33 equipos, 20 deles de canteira e 15 adestradores. O crecemento da escola de fútbol nos últimos anos é exponencial, pero nos case 50 anos de existencia das instalacións en Pazos tamén fomentaron deportes como o tiro con arco, a natación, o karate ou o tenis de mesa. Grazas, concelleira. Chega agora outro momento especial desta gala, a hora de premiar o futuro, porque levamos toda a tarde e noite falando de éxitos dos nosos no pasado e no presente. Toca mirar cara ao Ferrol que ven, porque perder xa non é o normal. Momento para premiar as mellores promesas deportivas do ano 2024, tanto masculina como feminina, e chamamos de volta ao escenario ao concelleiro de Deportes, Ricardo Aldrei Rei. Esas mellores promesas do 2024 son Sofía Alvaré Llago e Sergi Navarro Losada. Sofía co Remo San Felipe acadou o primeiro posto en todas as regatas da Liga Galega de Remo Olímpico e foi campeoa galega nesta categoría e bronce no Campeonato de España. Sergi tivo un 2024 magnífico no natación Ferrol, gañando 4 ouros no Campeonato Galego e 3 ouros nacionais participando no Campeonato de Europa. Recolle Lucía Villarnovo o galardón de Sergi. Grazas, concelleiro. É momento de volver a pasar a palabra ao noso alcalde. Imagino que orgulloso desta mostra da capacidade dos nosos deportistas de levar o nome de Ferrol por todo o mundo, e aínda temos unha carabela de prata por entregar. Por certo, dixo unha vez un primeiro ministro inglés que se eles tiveran un porto como o de Ferrol estaría rodeado de murallas de prata. Como a embrión deixamos claro que non queríamos ser ingleses, derrubamos esas murallas e deixamos a prata para os nosos deportistas. Por favor, alcalde José Manuel Rei Varela. Pois subo en segundo lugar a este escenario despois de constatar efectivamente que temos unha gran saúde no deporte de Ferrol
Estamos a celebrar nada máis e nada menos que a 30ª Gala do Deporte en Ferrol. Un exemplo da continuidade no traballo do deporte das sucesivas corporacións municipais. Na gala de hoxe celebramos o éxito, celebramos o esforzo e celebramos o traballo diario. Aplaudimos o talento e a traxectoria de deportistas e equipos que triunfan aquí e máis aló das nosas fronteiras. Aquí estades, polo tanto, unha parte importante do futuro de Ferrol. Aquí está o mellor do deporte ferrolán. Os vosos triunfos son os triunfos de toda a cidade. Unha cidade que se enorgullece de contar entre os seus fillos predilectos a Javier Gómez Nolla, pero tamén vibra co Baxi Ferrol chegando a unha final en Europa. Unha cidade que está igual de orgullosa tamén daqueles que non acaparan portadas, pero que igualmente amosan constancia, sacrificio e paixón. Compartimos as alegrías, pero tamén compartimos as derrotas. O máis importante na vida é esforzarse. O máis importante na vida é ser capaz de levantarse despois de caer. E como alcalde enorgulléceme contar hoxe con tan ampla representación de deportes. 70 galardóns que amosan un compromiso diario para facer do deporte algo importante nas vosas vidas e tamén algo importante na vosa cidade. O respeto, a integración, a tolerancia, a perseverancia, a disciplina ou a superación dos límites é algo que nos ensina o deporte. Representades, polo tanto, valores que queremos fomentar na cidade e que queremos fomentar na sociedade. Toda unha cidade co deporte para todos. Un deporte que queremos facer máis accesible para todos os barrios e que conecte a nosa cidade. Por iso, neste primeiro tempo de mandato, puxemos a disposición dos ferrolás 2 kilómetros de novo carril bici e sendas verdes, que se multiplicarán por máis de 2 en 2027 ata acadar máis de 10 kilómetros que unirán os principais barrios á beira da ría coas instalacións deportivas municipais. Unhas instalacións que tras anos de abandono remodelaremos integralmente e ampliaremos. Son o primeiro que sabe que hai presa e que é de xustiza, pero xa temos o financiamento e os proxectos e podo asegurarvos que nas próximas semanas licitaremos as primeiras obras que comenzarán este ano e que xa non terán marcha atrás. O Concello de Ferrol e aqueles que integramos a corporación trasladamos o noso máis sincero agradecemento e garantía permanente de que non vos faltará o apoio que precisades para seguir competindo, para mellorar as vosas marcas e superar as barreiras para que poidades practicar a especialidade deportiva que elixades. Porque temos unha gran tradición deportiva. O deporte é unha das principais marcas da nosa cidade. En calquera caso, os verdadeiros artífices de que Ferrol sexa unha cidade volcada co deporte son os clubs, son os directivos, os que a cambio de nada traballan todos os días para que esta cidade poida ter, sobre todo, unha base extraordinaria. Por iso, moitísimas gracias por ser o motor do deporte ferrolán. Un agradecemento que fago extensivo aos servizos de seguridade e emerxencias e moi especialmente o concelleiro de Deportes, Ricardo Aldrei, un de vós, que xunto a todo un gran equipo que temos na Concellería de Deportes se desviven, podo asegurar, cada día polo presente e, sobre todo, polo futuro do deporte en Ferrol. Unhas últimas e breves palabras, porque o que todos estamos esperando é a carabela de plata para as 3 finalistas. Para Míriam Casillas, que xa foi gañadora o ano anterior, pola súa participación
nos Xogos Olímpicos, os últimos, o verán pasado en París, para June Moreno, unha judoka que, pese a ser novísima, leva anos destacando a nivel nacional e europeo, e a Marta Canosa, que está facendo historia no kayak español. Sodes novos exemplos que se van superando a exemplos anteriores desta cidade. É unha novidade que quero destacar. A carabela deste ano, gañe quen a gañe, vai ser feminina. Unha honra que o deporte feminino en Ferrol siga destacando. Polo tanto, moitísimas grazas por contribuir a que teñamos unha gala tan magnífica un día ao ano, pero a que Ferrol siga en letras de ouro no deporte galego e no deporte español. Polo tanto, moitísimas gracias e viva o deporte ferrolán. Moitas gracias, alcalde. Imos coa derradeira actuación da noite por parte da Bella Escola. Neste caso é Dava, un beatboxer vigués especializado en loop station, aparello co que improvisa en tempo real sobre diferentes sons e composicións gravadas coa súa propia voz. Este artista galego vende a cadar o segundo posto na proba oficial nacional desta disciplina.
Grazas, Dava, e grazas á Bella Escola por esta promoción do deporte e da cultura urbana. Pois agora sí, chegamos ao momento máis agardado da gala coa votación para coñecer a gañadora da Carabela de Prata. O primeiro é presentar os méritos das candidatas, que son Marta Canosa Maceiras. Marta fixo historia no kayak polo para o Copacabana e foi subcampeoa do mundo en China, vencendo na Copa Europea en Francia coa selección española. Co seu clube foi séptima na primeira división e no Campeonato de España e con Galicia bronce por autonomías. Miriam Casillas García. Miriam leva o triatlón ferrolán a cotas históricas como aos Xogos Olímpicos de París no 2024, sendo novena en relevos mixtos e rematando no posto 33 individual. Leva dende 2011 no triatlón Ferrol, participando en 2 campeonatos de mundo o ano pasado. Por que non soñar conseguila nos Xogos de 2028? June Moreno Campo. June tivo un ano de éxitos como judoka do Judo Ferrolterra, sendo no 2024 campeoa de España en categoría junior, senior e universitaria. Antes dos 20 anos, convocada pola Federación Española en diversas ocasións, a finais de novembro foi a mellor de España en Gran Canaria en menos de 78 kilos. Como ven, 3 deportistas que optan a Carabela de Prata. Como decidimos a gañadora? Durante as reunións do xurado procedeuse a votación de cada un dos seus membros. Os votos foron custodiados pola secretaria do xurado ata a súa apertura no día de hoxe, na celebración da 30ª Gala do Deporte Ferrolán o día 22 de abril de 2025. Coa secretaria do xurado, Cristina Muñiz Lamadrid, imos facer o reconto. Ela trae os 7 sobres do xurado que imos abrir aquí. Descubrímoslos todos á vez porque cada membro do xurado emitiu un voto secreto puntuando cun 1, un 2 e un 3 a cada deportista. Para non perdernos, aí na pantalla imos ir sumando os puntos de cada candidata ata coñecer quen son as 2 finalistas e a gañadora deste ano, a Carabela de Prata, o mellor deportista de Ferrol. Imos co primeiro voto. Un punto para Miriam Casillas García. 2 puntos para Marta Canosa Maceiras. E 3 puntos para June Moreno Campo. Seguimos co reconto. Neste caso é un punto para Miriam Casillas García. 2 puntos para June Moreno Campo e 3 puntos para Marta Canosa Maceiras. Terceiro voto, neste caso con un punto para Miriam Casillas. 2 puntos para June Moreno Campo e 3 puntos para Marta Canosa. Como vedes, logo de 3 sobres está moi igualada a cousa entre Marta e June con 8 e 7 votos, pero Miriam con 3 todavía pode remontar porque nos quedan 4 sobres. O primeiro ten con un punto a June Moreno Campo. Con 2 puntos a Miriam Casillas García. E con 3 puntos a Marta Canosa Maceiras. Quinto voto emitido, neste caso con un punto para Miriam Casillas García. 2 puntos para June Moreno Campos. E 3 puntos para Marta Canosa Maceiras. Quedan 2 sobres, vaise destacando Marta Canosa con 14 votos por 10 de June. Queda con 6 Miriam Casillas, pero pode cambiar. Ainda quedan 2 sobres. O primeiro dá un punto a June Moreno Campo. 2 puntos a Miriam Casillas García.
E 3 puntos a Marta Canosa Maceiras. E o último voto dá 1 punto a Miriam Casillas García. 2 puntos a June Moreno Campo. E 3 puntos a Marta Canosa Maceiras. Polo tanto, como vedes aí, a gañadora con 20 votos, Marta Canosa Maceiras, pero primeiro imos entregar as carabelas ás finalistas. Chamamos ao escenario ao concelleiro de Deportes, Ricardo Aldrei, que vai colocar ademais as placas co nome das deportistas nesas carabelas de finalistas. Chamamos, por tanto, ao escenario a esas finalistas pola carabela de plata, June Moreno Campo e Miriam Casillas García. No canto de Miriam sube ao escenario Silvia Vieito do Triatlón Ferrol. Damos tempo ao concelleiro para colocar esas placas ás finalistas da carabela de prata. E agora será o momento de entregarllas. Quédese con nós no escenario, concelleiro, porque agora imos entregar coa presenza do alcalde de Ferrol, José Manuel Rei Varela, a carabela de prata a mellor deportista de Ferrol do ano 2024 para Marta Canosa Maceiras. Damos tempo tamén ao alcalde para colocar esa praca co nome de Marta como vencedora deste trofeo. Xa temos por aquí tamén para recibir a súa carabela de prata a mellor deportista de Ferrol no 2024. Xa está colocada esa praca. E, polo tanto, vai recibir Marta Canosa o seu galardón, a súa carabela de prata. Marta, non te vayas, te damos aquí a ocasión de ter a palabra para agradecer esta carabela de prata. Unha vez que fagamos a foto coas 3 finalistas, recordemos June Moreno Campo, Miriam Casillas García e a gañadora Marta Canosa Maceiras. Agora damos a palabra á gañadora da carabela de prata, a Marta Canosa Maceiras. Bueno, nada, primero dar las gracias a todo el mundo que ha hecho que yo esté aquí y sea posible hoy. Y nada, como diría mi equipo, me llena de orgullo y satisfacción estar aquí el día de hoy. Y nada, estar rodeada de todos estos deportistas, que nada, que es un orgullo y que muchísimas gracias porque a la tercera va la vencida. Moitas gracias, Marta, noraboa. Moitas grazas a todos por asistir a esta 30ª gala do Deporte Ferrolán e grazas especiais aos nosos deportistas por tantas alegrías que deron a súa cidade nos últimos meses e as que están por vir agora. Vou chamar a todos os premiados, as autoridades ao escenario para realizar a tradicional foto de familia. Só dicir que grazas por darme esta oportunidade de guiarvos ao longo desta fermosa noite e hai que deixar unha frase que ten moita forza no noso deporte.
Isto é Ferrol. Boas noites a todos. Havana.